máximo goleador da terceira división. Chanqui, do Club Deportivo Ribadumia. Hola, buenas tardes. Son Chanqui, corredor do Club Deportivo Ribadumia. Desde aquí quero mandar un saludo especial aos organizadores desta gala que nos vamos a ofrecer unha liga de clubes. Tiene Chanqui, o máximo goleador. Triunfo del delantero de Barbanza, Chanqui José. Aquí a todos, sacaron un 2. Vamos a comenzar. Pero bueno, hay que aspirar alto y esperemos que poder estar en otro lado. Boas desde Celta y ahora buscando. Segunda división española, primera portuguesa. Sí, eso es al principio lo que estábamos buscando y lo que teníamos en mente, pero bueno, a ver qué pasa. A ver qué pasa, ¿no? Y vamos a seguir aquí, a ver qué pasa, Aguantamos. ¿Qué sensación hay? Bueno, pues... Nin un regato, nin vistas dos meus ollos, aquí non había nada. Non había ni un eólico, coño, por Dios. O que si había eran unhas costas cojonudas para entrar as planeadoras. Montes para arder de puta madre. E dixeron, aquí hai que montar un país. Entón, montei un país. Os países créanse como Dios creou o mundo en 7 días, non? O primeiro día creei a terra, a parcelaria. O segundo día creei a agua. O terceiro día parecíame pouca agua e botei unha pouca máis, pero que viña de arriba. O cuarto día, o jueves, os callos. Los jueves, callos. O quinto día, o viernes, creei o luar. O sábado creei a Liga das Cidades, Galicia en goles. Bueno, este ano xa non estades aí medio picados. E o domingo, como non sabía que máis crear, creei a repetición do luar. Agora están repetindo tamén o Land Rover, pero bueno. E bueno, quedou un país bonito, non? Pero claro, había un país que éramos eu mala familia solos, aquí non había ninguén, entón había que chamar a xente para que viñera, había que ter un reclamo. E que mellor reclamo para que che veña xente a un territorio que deixalos construir a menos de 50 metros ao nivel do mar. E que a mesma xa chantei a Torre de Hércules na Coruña. Bueno, empezou a vir xente de todas partes. Inlandeses, indoeuropeos, uns que debían de ser finlandeses, que se chamaban Martín Safadesa. Bueno, esos viñeron moitos. Veu un zamorano que se chamaba Amancio Ortega tamén. Ese cabrón fundou un imperio, non fundou un país. Madre que lo parió. Veu un tamén da lá, un que viña rodeado de gaviotas que coxeaba. He dicho que no, he dicho que no. E se botou un arreco de tempo tamén. Bueno, quedou bonitinha, Galicia quedou moi bonita, bueno, quedei moi contento, pero bueno, do que realmente estou orgulloso da miña creación é do fútbol. O fútbol, iso que a mí nunca se me dou ben. Eu de pequeno fun pasando de dianteiro a centrocampista, de defensa a porteiro, que era, onde íbamos os gordos íbamos para a portería sempre. Veña, vamos a escollías e tal, así, oro, plata. Opa, chegaban a min e dicían, bueno, vamos a jugar ao baloncesto. Entonces eu non se me dou ben, entonces de porteiro pasei a árbitro, pero con Pérez Rey de apellidos non vas a ningún sitio. O te llamas Undiano Mayenco, Soriano Ladrén, Andrada Sasurmendi ou Japón Sevilla. Pero que mierda de apellidos non ese, joder? García de Loza, onde está por aí o maestro? Eso é un apellido, pues. García de Loza. ¿Qué loza? ¿La de la banca o la de la caixa? Bueno, la que te toque. Mejor una loza que un juego de sábanas. Foi como regalaron a mí por un xogo de sábanas usadas. Pero bueno, eu non me daba eu no fútbol. Eso que de pequeno vía moito Oliver e Benji. Eu aprendí a xogar ao fútbol con Oliver e Benji. Acordados? Daban unha patada á pelota e hasta que baixaba a pelota comías 5 bocadillos de nocilla. Así estaba eu. Os dibujos antes eran moito, Marco e Heidi, acordádolos? Eran iguales, Marco e Heidi eran iguales. O que pasa é que Marco era drogadito, que estaba todo o día con mono, e Heidi co abuelo todo o día. Abuelo, que viene Clara. Bueno, tú sigue, niña, tú sigue. Os dibujos hoxe en día son outra cousa. Por exemplo, Peppa Pig, unha porca que fala. Que ten un amigo que é can que tamén fala. E ten outro amigo que é unha ovella que tamén fala.
Pero van todos de excursión ao parque e cando chegan ali ao lago hai 3 patitos que fan cuá cuá. Que pasa? Que o pato é máis gilipollas, non pode falar, ou? Algún día verá... Pero bueno, así foi como aprendí eu a xogar ao fútbol, a xogar non. A mí o fútbol non máis que me valeu por ser directivo do Santiago Futsal, que é onde hai carto. Bueno, espero que esteades pasando ben aí con estes dous fenómenos que quedaron para despois. Eles quedaron con estes dous chavales, eu quedei con elas. Vémonos despois, seguimos. Sigue nada. Luisito, do Pontevedra Club de Fútbol. Hola, soy Luisito, portero de Pontevedra. Quería mandar un saludo moi grande a todos que componen a Asociación de Club de Fútbol de Galicia e o seu gran traballo que leva desarrollando durante moito tempo. Luis Míguez, Luisito. Siéntase, vete, maqueado, ven con trabajo. Oye, ¿quién se ve? ¿Qué pasa? Creo que se ve en Este sí que va al estrador, La foto. La pregunta es si está dando contrato la siguiente temporada. Luis, que veñen máis grandes adestradores. E que tamén queren seguir a estela de Luisito no senso de... Renovación de Xamurali, ¿Cómo que deixa aí? Presenta por aquí. No, Vai a dar Luisito por no se me di algo, non, é verdade. Ui, que cara por su look que... Unha cousa, non, que temos un pato de neve do tempo que non quere que se faga preguntas e quere facer a súa alocución por Luis. No, nada, solo quería darle gracias á Asociación de Cruz porque ter este premio a mí particularmente faime pois unha ilusión moi grande porque son 12 anos que levo de adestrador, nunca modelo. Posiblemente este ano pois foi para mí unha temporada normal, por iso dou un mérito tremendo. Eu quería compartir pois evidentemente ca presidenta, pero sobre todo con Roberto Ceáns, que eu fui ali a Pontevedra, foi o meu gran valedor, que foi o que me levou para ali, e para mí é unha satisfacción enorme conseguir isto, pero eu non creo nestes premios, eu só creo no traballo. Eu nestes premios a nivel individual, sobre todo para os adestradores, non creo moito. Pero evidentemente, se digo que non me fai ilusión, minto, vale? Do que máis contento estou é poder dedicarlo, sobre todo, aos futbolistas que levo 20 meses en Pontevedra, desde o primeiro día que adestrei en terceira división hasta o último día que adestrei en segunda B, vai para eles, aparte, evidentemente, os dous que están ali atrás, Pepe Rico e Roberto Valdés, que son os que me aguantan todos os días no coche, esos son os que máis mérito tenen de todos, independentemente pois da miña muller, dos dous fillos. Como todos sabedes, pois evidentemente isto eu podía cortar cachiños e darle un cachiño a cada persoa que tanto lle devo, pero vos sabedes que miña nai para min significa o máis grande que teño neste mundo, e sobre todo 3 persoas que comigo xa non están, que son meus 2 irmáns e meu sogro, que posiblemente fora... Non se queixaron de alguna ni nada, non? Non creo que se queixaran porque non te facturen, non me queixa. Non pero nada, ni nada, se lembraron ben e demais. Factura non chegou ninguna así de esto. Xa que hai só frauta, e non ten ascender, deixa contra 90 litros. Iremos a Canarias xa. Nada. Se manteña, mire, me manteña a Canarias, poñemos aí. Oh, viste? Está, a Canarias, sí, a Canarias. Xa poden salir os programas no grupo de WhatsApp, teñen enviarse a Canarias aí mantenido. Unha cuenta con mucha felicidad, saludos. Non quero que hai pinchos. E millóns que os outros. Que prefires, o polvo cebolado do Dubra? Polvo, ainda que teña cebola ahora. A luna xa fun, e non había bandeira americana. A xente engancho ao micro e ten unha gana de falar.
Depois, claro, enganchan o sacho e non teñen nada de sachar, pero o micro é unha cousa. A verdade que, por favor, un aplauso para os presentadores que non é fácil, né? Unha profesión jodida dos xornalistas deportivos nos da radio. Teño especial aprecio, estamos ali unha temporada xuntos. Sempre me gustou esa forma de falar que teñen os periodistas deportivos. Ti conócelos de toda a vida, falan normal. Hola, que tal? Buenas tardes, hola. Pero despois en a radio, en minuto del final y sin pasarón, principio y no contra. Falan así como os cantantes de orquesta. Sí, hola, sí, 1, 2, sí. Estás formando Citroën Saxo. Sí, é como as queixeiras de supermercado, non é? Queixeiras de supermercado falan todas normal, non? Pois está unha falando con outra, bueno, o meu Javierillo non me come nada, non sei se levalo ao médico e tal, ou ao médico, non sei que, pero de repente enchese o supermercado de xente e teñen que chamar por outra. Pili, caja 4! Dixe, pero vamos a ver, criatura, se te criaches comigo, falabas normal, criabas vacas, cando ibas que as vacas que chamaban por elas, vaca o rejolé! Me cago en tal. Pero aquí pasa que a noche ten esa forma de falar peculiar a estes tamén, os periodistas deportivos, igual falas con eles, que tal, a contar? Bueno, bastante ben. Pero imagino na casa, falando con a muller, que cariño, gustouche? O principio en pasalón. E dille a muller, vai facendo estiramentos porque o teu non ten arreglo. Pero bueno, somos xente maravillosa. Bueno, que tal? Para chegar aquí fácil, non? Chegaste ben, non houve problema. 50 millóns de rotondas, que é Galicia, este é o país de las rotondas. Para coller unha salida aquí a Santa Comba. Non polas que salen, non polas chavadas, hombre, por Dios. Pero bueno, no, é fácil, chegar aquí é fácil, sobre todo cando ves a Santiago é fácil, porque é todo, seguir todo flechas amarillas. Eu unha vez perdínme tamén a seguir unha flecha amarilla, pasa que era amarilla e fosforita. E poñía Club Venus, e seguina. E digo, pois eu a Santiago non cheguei, pero non me importa. Pena de 50 euros, casta eu sin nada no bolsillo. Pero bueno, chegase ben a Santiago, ainda que veñas sin GPS. Porque o GPS, para os gallegos é un atraso. Conocedes o GPS, non? Eso que che poñen aí no salpicadero do coche, ao lado do trosque que move a cabeza, e máis do pino este ambientador, pois poñen unha pantalliña así, que é o GPS, pero para os gallegos temos un sistema de orientación moito máis fiable. O GPM. Conocedes o GPM? Guíate por mí. Que ti vas co coche por unha pista das que non salen no GPS e perdeste, porque te perdes. Entón xa vas aí a ralentí ou a 20 por hora e ves que ven unha vella cun carretillo enfrente, cheo de leña ou de coles ou vacío, porque é lo que anda e o cuento. E xa vai así, con chaleco este fosforito, que parece que ve ao Barça, que está entrenando o Barça, que é a terceira equipación. E ben, entón, ainda non baixa a ventanilla para preguntar e xa se meteu a cabeza dentro do coche. Está mirando a ver se é cambio electrónico, cambio automático e tal. Hola, buenas. Mira, eu é que o algo pedido, quería ir para Mazaricos. Silencio. É lá que queres ir a Mazaricos. Non, é que quedei con a xente e tal para comer, falaron moi ben aí dun sitio. Ai, falaronche ben. A xente é moi amiga de falar. Xa, pero bueno, quedei unha parrillada para que se come moi ben, e aí con a xente se me paga usted explicar como teño que facer para chegar ali. Bueno, pois mira, ti ahora sigues esta pista, vas todo reto, e vas chegar a unha casa verde con portal marrón. Sí, esa é a nosa casa. Ai, alegro-me moi ben. E despois non temos máis, meu fillo, que non somos ricos. Temos un cabanote detrás, onde dorme o can. Bueno, e despois vai o can atrás toda 2 kilómetros ladrando, vale? Vale, moi ben. E despois como teño que facer? Despois colles a man dereita que hai un contenedor con poste que nos puxo o noso alcalde. Hai o noso alcalde que tan boa, Dios mío. A min venme buscar a casa sempre para ir ao can. A min é toda, se fa un autobús. Ese é o noso sistema de navegación. Ao final o sitio non encontras, preguntas toda a tarde que a vella. Un día que vai na casa dela comendo, caldo de 3 días. Pero bueno,
Bueno, amigos, estou moi contento de estar aquí, espero que vos tamén, por agora dañen uns pinchos moito millor que os da Gala da Federación, dixeron. Aquí meteu moito carto, Jalis, non sei que vai ser todo panchitos. É caserío prefiro. Bueno, o único que botei de menos nesta gala é o Mazaricos, coño, que temporada fixo o Mazaricos, Por pouco, semifinalista da Copa da Costa, atracados vilmente en Santa Comba, vilmente, ao final, parabéns a Soneira. E, bueno, só aclarar unha cousa, vedes ese logo no Facebook, no Twitter, nas camisetas, MZ, non é Mazaricos, é máis Zorza. Ali somos así, queremos chicha, vale? Gracias, vemos ahora los vídeos. Asociación o colaborador por a súa dedicación e trayectoria do fútbol galego, Cándido Orge Martínez, Tucho Orge. O home que o foi, que o é e que será todo no Club Deportivo Choco, dos equipos de bola do fútbol galego. Don Tucho, achéguesenos aquí. Esa foto, don Ducho, veña, aparte con dos seus netos futbolísticos. Un abrazo, una presión sin nacional. Don Ducho, achéguese vostede, don Federico. A ver, a ver, vostede foi un dos fundadores do Choco, non? En que ano? Agora 53. Agora 53. E lle 28 anos. 80. É certo iso que se di que o Choco naceu nunha despedida solteiro? Sí. Como foi eso? A ver, como? Era un amigo meu que foi o primer presidente, foi do Bingo no Campo, que o pai que era o retorno da Universidade, que xogou fútbol no mes, era despedido solteiro, como non había fútbol, un do presidente da Roncada jugou, e se va castigado, era un podía casar como directivo, pero foi do Choco, e ele era o presidente, pero o oficiado. Federico, escoitar como ben, unha despedida de solteiro fundou un club de fútbol. Iso é bo, Eso é moi bo, porque digan que o sexo non é bo. O extraño que non se formaba unha plantilla de club de fútbol. Entrenando o equipo. E vostede tamén andaba cos zapatos, cos botas por aí, non? Sí, claro, porque facía un zapatos, eu decía zapateiro. Pero para todos os xogadores? Sí. Que traballo levaba vostede, Pero non, para cobrar carnada. Amigo, vale. É que lle cambiaron os futbolistas, daquelas horas, mire que cambiaron, Por moito. Algunos aqueles eran socos, eran trabatos. Tantos anos vencido o Choco, Moitos anos aí co Choco. Sí. E antes foi a Roca. Foi o último presidente da Roca. Federico, xente que xente así, Meu pai e depois, mas o meu pai é de familia. Iván, sí, que é un exemplo. De familia de futbolistas. A ver se igual jogaron no fútbol, todos os campos de fútbol. Contivan algunha anécdota máis, que seguro que ten. Igual foi bastante contigo, que iba cubrindo. Porque tanto o Choco xogou hasta 38 anos. Desde os 15. Bueno, pues esta es una parte de fundar nuestro club en su día. Fue la persona que también hizo el campo de fútbol de Santa Marina. Fue unas personas de las que quitó tierra de un lado para desplazar a la marisma y rellenar que todo. Y bueno, pues el día de hoy el campo de Choco se juega ahí. No sé, es escandaloso. Van a otro campo de fútbol, Ahora hay que hacer un campo de adestramento. No, ahora sí, fútbol, pero yo por un lado, si yo no me rompo, También todo fútbol galego. Con la vida.